A Praza de España de Ribeira encheuse de baloncesto esta fin de semana. O 3x3 de Ribeira congregou a numerosos xogadores que se enfrontaron nunha nova edición do torneo. Non se entendo verán na comarca sen as súas tradicionais competicións de 3x3 de baloncesto. Nesta última fin de semana de agosto, a prova ao Concello de Ribeira. Máis dunha vintena de equipos deronse cita na Praza de España o sábado e domingo e que se dividiron en tres categorías, masculina absoluta, feminina absoluta e sub-16. Logo das primeiras fases para xogar as eliminatorias, os partidos a Care Cruz deixaron polo camiño a varios dos favoritos na categoría masculina absoluta, un deles formado por xogadores de Ribeira. Os máis pequenos tamén amosaron o seu talento neste deporte olímpico dende os xogos de Tokio. Os campeones masculinos foron o equipo Latam, que se levaron os 200 euros do premio. No apartado feminino, Motoma e venceron contra un equipo formado por xogadoras do municipio, facéndose tamén cos 200 euros do premio. En a categoría sub-16 acabaron o primeiro posto o equipo chamado Brasil.